Imos coa información deportiva. Esteban Toucedo e Lucía Peón fixéronse co trail de San Alberto. Máis de 100 participantes citáronse baixo a choiva en Ribeira. O municipio de Ribeira acolleu un ano máis o xa recoñecido trail de San Alberto. Esta proba deportiva consolidada dentro do atletismo popular de montaña citou a máis de 100 corredores que non quixeron perder o evento a pesar das malas condicións meteorolóxicas o xa complicado percorrido volveuse moito máis complexo e durou coa incesante choiva ao longo de todo o día. Deste xeito, logo dunha gran batalla, deportivamente falando e despois dunha gran carga física, Esteban Toucedo fixose co primeiro posto na categoría masculina, segundo foi Manuel Fuel e terceiro Víctor González. Doutra banda, na quenda feminina, Lucía Peón impúxose para levarse a primeira praza, Mari Pombo e Eva de la Fuente completaron o podio na modalidade por equipos Tri Trail e o Club atletismo Cambado sin impuxéronse.